A Xunta de Galicia anunciou hoxe novas medidas que afectan directamente aos comerciantes galegos. A partir deste mércores, todos os establecementos non esenciais deberán pechar as súas portas ás 6 da tarde. Esta medida non chega de imprevisto ao Concello de Poio, onde os empresarios decidiron hai uns días adiantar voluntariamente o horario de peche dos seus negocios. Esta limitación de horarios vemoslle que ten dous beneficios. Primeiro, que diminúes o tempo en que a xente está facendo condutas de risco. E segundo, tamén, as persoas que traballan con horarios discontinuos, pois evitas que, se fan horario continuo, evitas que vayan, volvan, ou que se teñen que comer no traballo ou cerca do traballo, pasen un tempo pois circulando dunha maneira que ten máis risco que se faz un horario continuo. A Asociación de Empresarios en Poio é consciente da perda económica que supón adiantar o horario de peche. Así e todo, eles están convencidos de que esta medida será positiva a longo prazo. Pedirle á xente que se quede en casa e terlle os comercios abertos son mensaxes contradictorios. Entón, os comercios temos que pois facer tamén un movimento coherente. A mellor se perdes, non sei, de traballar un pouco, pero se as cousas melloran, xa os recuperaremos todos mañá. Non pensar nos ingresos da caixa de hoxe, sino pensar en como imos estar o ano que ven. Esta iniciativa tivo tanto éxito no Concello que incluso moitos dos negocios que non formaban parte da Asociación de Empresarios en Poio quixeron unirse. Isto tamén pode ser unha oportunidade para que moitos negocios que a mellor non o tiñan plantexado se plantexen se racionalizar horarios. En realidade, o que temos que facer as persoas que temos negocios e un dos propósitos principais da asociación é que a xente sinta que ten un trato persoal e que ten profesionais que saben, que coñecen o que teñen e que lle dean unha orientación máis alá das recomendacións que podes topar nunha páxina como Amazon. Os empresarios de Poio teñeno claro, o primeiro é a saúde, e todo é cuestión de adaptarse.